En principio, dicir que bueno, Castro Landín, como ainda conservou o topónimo, refirse a un castro. Un castro é unha aldea fortificada, que era a forma de asentamento que había aquí en Galicia, pois no primeiro milenio antes de Cristo, máis ou menos, entre o século VIII antes de Cristo e o cambio de era, o século I despois de Cristo, cando chegaron os romanos, foi cando rematou a cultura castresa. É un recinto fortificado que conserva, como podemos ver aquí, un parapeto de terra de unha altura media de 4 ou 5 metros que delimita todo un recinto central, chao, que se chama Croa, e digamos que este sería o recinto habitacional onde estarían as vivendas. É dicir, desde aquí se domina perfectamente todo o Val de Cuntis, é unha panorámica realmente espectacular. O Val de Cuntis era unha vía línea de comunicación natural en dirección norte-sur, pero aparte tamén o propio castro é visto desde todas as zonas do concello de Cuntis e desta área xeográfica e é un referente, un fito importante no paisaxe da zona. O foso que tamén delimita o propio xatemento, non? O que farían os castrexos sería excavar un foso para delimitar o espacio, digamos, do asuntamento e despois reaproveitaban a terra que sacaban para construir pois outras estruturas como parapetos ou o propio parapeto que vemos aquí da Croa. Estamos con curro. Metros como moito, hasta 39.000. Ali que? Que era? Un tamiante. Un burato así ovalado, aí aparecen kilos de semillas. Facer como queiran, aún despois a ver que faz tornar. E utilizaron para a cimentación da casa. Fixades vos. Cada con escaleiras. Vamos pasar Pasando por un camiño. Sí. Aquí facerían o lume e aquí colocarían o poste onde despois iría a gramalleira. Mami. Olivas Libalaya. ¿Cómo? El castillo aí arriba. Ai, si, é con piñas todo alrededor do castro con cordelos ou con alambres. É con piñas, era máis bonito o noso que ningún. Vamos no alto, aquelas piñas encolgadas ardendo todas ardendo do castro, todas, eran bonitísimas. E íbamos todos ao castillo por lá arriba. Por lá arriba, por aqueles carballos. Non podías aí sentado na porta de Dalia. Sentado na porta de Dalia, na miña nai, nas escaleiras. Cantos anos hai que te casaste? Pero para era moitísimo traballo que pasaba. No, despois chamamos a
bolas así, as piñas así por medio dos cousos. Eran todos a traballar. Eran todos a ver para traballar. E varias piñas nun mesmo. Esa na casa había e poñíamos así un cordel ou un alambre e despois as piñas colgábamoslas todas alrededor. Era a maravilla do mundo. Era maravilla. Si, colgábamoslas así, por exemplo. Poñámonos os paus con chus. Estaban colgados, iban colgados como as colgadas. Así como ramos. Pero era maravilla verlo daquela, Aquela había cousas que agora que non se fan. Agora non hai nada. Agora no mundo non o deixan facer, Agora mira, como a túa neta non sabe a mocedad que nos pasamos. Vou te dicir, ali antes dicían que vivían homes que andaban vestidos como os moros. Que eu contaba a miña abuela. Miña abuela morreu de 88 anos. E dicían eso. Que vivían moros ali. E que tiñan a entrada contra detrás do castro, ali ainda vai así como se fora un pedazo así metido para dentro no camiño do carro, que eles non subían por arriba, eles metíanse polo camiño do carro que hai na fundonada abaixo, metíanse para arriba. O dicía miña abuela. Metíanse por dentro do castro. Polo medio. Era hueco entonces o castro. Debe de ser. O caso é que por moito que chuva, de inverno, por moito que chuva, arriba non cae unha gota de agua. Iso tamén iso non va tamén. Non cae unha gota de agua. Se conoce que hai para baixo, é de supoñer. Iso nós, o que dicíamos vellos, que demais nós non. E que máis contaban? Contaban aí que non había aí tesouros, non había cousas. Lo de la gallina, que te contaba? Como A mí decías? contaban de mamá. Que lle contara a súa abuela unha vella, unha tal difunta Xaquina de Guerra, da casa de Guerra. Da rajete, sí. Que estaba ali onde xogan ao fútbol, os rapazes. Na dieira. Agora non está a Arieira como estaba antes. Vale, que era unha chancina. Non era abaixo. Tiñan un campo de fútbol os rapazes, ahora xa non estás achicando. A sabía logo, tiñan metas e todo. Pero ahora estás achicando. Entonces, que vira unha jaliña e cos pitos que parecían de ouro. E quería escoller a ver ou escaparon. Pero veo a buscar xente abaixo. Desaparecían. Quería escoller a desaparecían. E foron alá e non encontraron nada. Eu acordo-me que era ben pequena. Iba por aí porque teníamos unha araña do lado de arriba. E non vos acordades que había unhas cousas brillantes. Antes, que lle chaman E me dicíame que era plata. platino e platina. Que é unha pedra que se dá. Son trociños así, e quítense e van desapegando e queda como se fora cristal. De serpiente. Dixeran que aparecera un libro que había, pero o libro nunca li. E tamén decían do Castro Civil ao Castro Castarramil. O Castro Fajundo, hai as maravillas do mundo. Como era? Desde o Castro de Civil ao Castro de Castarramil. O Castro Fajundo, que é o porto... A Fonte Fajundo están as maravillas do mundo. Sí. Desde o Castro Civil ao Castro Fajundo hai as maravillas do mundo. Iso contaba a miña abuela e acordo. Te acordas de miña abuela? Ah, Santa Lucía. Allá nada, non sabes? Que aí viviron, había antiguamente unha llana, non sabes? E ali que decían que había? Que dicían? Aí sei que había algo de petróleo no fondo. Sí? Sí. No, que había unhas pedras que eran artículos de lujo, Sí? O que nos colleu aí. Estabase toxo, íbase buscar árboles onde os había o mellor leña cortada, que se cortaba no monte, senón cortábase tamén toxo no castro e tamén se amontonaba. E despois o das piñas... E despois o das piñas era a parte, era a poeira, era ese. Despois a arredor, conforme está así o borde do castro, todo a arredor, pola parte de arriba non, polo frente de abaixo, desde a punta de lá, que ven así, plantabas a 3 ou 4 metros, ou 5 ou 6, esas piñas. Con as estacas. Sí, non? Era unha estaca que se cortaba. É un árbol que ten esta altura ou que ten. Podábase todo isto. Ibase podando todo isto. En cada podade se metíase unha piña seca. E formábase entonces, bueno, según fosse o tamaño do árbol, podía ser así, podía ser un pouco máis alto, un pouco máis baixo. E eses clavábanse
quilómetros, que non era tampouco medida ninguna. Sí. Entonces, ao que escurecía a noite, queimabas a fogueira, e máis prendíase eso, Lume. o lume a todo eso. Creo que desde a Guerra Civil Xa non se fai. non se facía. Arriba, unha centralilla, hai unha centralilla en ruínas. Sí. A primeira centralilla eléctrica que houve en Cuntis. Sí, sí. E hai arriba un pozo, é pequeno. Ten unha fundura así de 2 a 3 metros. E dicía que desde ali ao castro que había un aviadouro, pero que hoxe non cremos, contan as lareiras dos nosos antergos, que en algún lugar na boca do monte había soterrado un tesouro, e que moitos foron cavar para poderlo topar. Miña abuela dicía que yo contara a súa madriña que no castro había unha moza encantada, ela loira que nas noites cantaba un enfeitizado cantar que te podía enamorar.